Na Semana da Mobilidade, a parte de facer as andainas e as salidas en bicicleta que facemos habitualmente, queremos tamén dedicar un tempo a reflexión sobre a mellora do espazo público e un pouco do entorno no que vivimos. Estamos a traballar en facer unha cidade máis amable, máis habitable. Esas melloras no espazo público tamén supoñen unha posta en valor da arquitectura que rodea ese espacio público. Cando fomos conocedores de que Martín Garrido estaba a facer unha serie de acordelas sobre edificios singulares, pois contactamos con el para ver que era o que estaba facendo. E como nos gustou moito o traballo, pois creemos que para esa reflexión sobre o espacio público, sobre a arquitectura e a memoria, que mellor que esta exposición para dar inicio a esas jornadas de reflexión. Son unha serie de edificios singulares que forman parte da memoria colectiva e tamén do noso presente. Agás un, que xa non existe e que deixou lugar a un solar no que dentro de pouco haberá un novo edificio singular que debe de ser referente en ese espacio no que se ubicará. Eu convido-vos a pasear polo espacio expositivo, ver a través da ollada de Martín eses edificios singulares e depois facer tamén ese mesmo paseo, pero pola nosa vida. Un paseo con calma, aproveitando os espazos mellorados, con beiras rúas amplias que nos permiten deternos e dedicar un tempo a ver eses edificios. Por lo demais, a parte desa ruta que podedes facer vos cando queirades, podedes ver todos nun día ou non, o xoves que ven habrá unha nova xornada de reflexión sobre vivenda social, onde nos presentarán o traballo fin de grau sobre as casas baratas. Algunha delas están aquí reflexadas por Martín, e pois teremos unha visita por varias zonas de Carballo guiada por Xaime Díaz, na que veremos tamén moitos destes edificios. Eu agradecerlle a Martín o traballo feito, lembraba antes que cando vira os seus dibuxos lembraba-me que me dele fai moitos anos, máis gris, e que me deprimía máis porque era o perfil da subida de Anxerís. Entón, agora retomou a súa faceta con máis cor e eu xa vexo as cousas de outra maneira. Sempre nos mescamos. Deixo vos co autor. Non lo lembro, Martín. Gracias ao Concello. Foi unha sorpresa cando me chamou para que preparara unha exposición sobre Carballo, en que libro me metí. Pero bueno, fomos ao libro. E agradecerle tamén a Fabián, que foi o que se marcou, que fixo un bo traballo que as deixou tal como eu quería. Elegantes e bonitas a la vez que discretas. E bueno, respecto das pinturas, como diría, Joan Manuel Serrat dixo que non escoitamos música, que escoitamos recordos. Entón, eu pretendo que sugiaran todos os dibuixos, que vos den recordos, sobre todo os de Carballo, evidentemente. Quen nos acorda onde está a dulcería vella, que ricas eran as galletas e as follas. Estaba todo rico. A estación de autobuses vella, que ainda me recordo de ver algún trole por aí. E despois, no panel central, quixen que estuveran as casas baratas, os 8 grupos que hai, porque na súa época cumpliron unha gran función social. E como centro de todo, porque eu viví ali 14 anos, tiño moi bons recordos da infancia e da adolescencia,
as presentas dos maestros. Iso é o centro de todo. E nada máis. Espero que o concurso tenha grazas por dito. Porque me dixeron rápido, sencillo. Se lo premio bueno, dos veces bueno. Moitísimos parabéns tamén, desde logo, non? Sin dúbida ninguna. Moitísimos parabéns. Eu teño visto escrituras na zona da costa, con isto da memoria, que decía que fincas de Razo e de Valdallo lindan con Inglaterra mar en medio, non? Bueno, pois eu lindei con Martín eses 14 anos, fomos veciños ca carretera en medio. Ele vivía nas casas dos mestres e eu vivía nunha desas casas baratas que en esas mismas. Daí está aí a miña casa, a miña vivienda, identifícase perfectamente, e aí vivín pois cerca de 30 anos, nada menos. E os anos extraordinarios, porque é a época da infancia e mocidade, de estudios e de moitas satisfaccións e moi bons recordos da nosa infancia, non? Esta reflexión sobre Carballo, eu creo que todos os povos temos que andar escribindo páxinas día a día, non? A historia dun povo sempre está chea de páxinas en branco e tamén de cuestións que pouco a pouco pois nos fan evocar e pensar e reflexionar, que sirva tamén esta exposición para a reflexión, non? Bueno, pois casualmente, non? A época de esa infancia de algúns, como o caso das vivendas dos mestres, ahora mesmo os edificios están desaparecidos, nós non encontrábamos outra solución polas características do mesmo, porque había que facer intervencións moi dificultosas e moi difíciles de que cumpliran a actual normativa de vivenda, non? Co cal, bueno, pois optamos por un espacio que sexa un espacio de atención social, donde as entidades sociais de Carballo pois teñan ali un centro de referencia e, sobre todo, que sirva tamén para persoas maiores con necesidades desa atención e cuidado, sobre todo para os enfermos de Alzheimer, non? Co cal, aínda que se destruiu esa parte da memoria, pois tamén pensamos que o fin social pode compensar determinadas actuacións, non? Non como en outras veces que nos ten acontecido. De feito, aí no vídeo vense imaxes de algún edificio tremendamente singular de Carballo, que nos anos 70 esa voráxine pois foi destruindo unha a unha todos os referentes urbanos e todo o que nos identifica. Tempos había de aquela reflexión de Carré Aldao nos anos de hai 100 anos, donde decía que Carballo era un exemplo de vila galega exemplar. Nos, o que nos atopábamos era justamente o contrario. Era bonita nos anos 20, efectivamente. Pero despois, eu digo que veo esa dereita da desfeita e demoleuse todo, sendo consciente posiblemente tamén que se facía cas millores das intencións, pensando, bueno, que habría que transformar cousas e melloralas e tal, non? Pero é verdad que se nos foron borrando moitos emblemas da nosa infancia e do que era Carballo. Non é por enumerar, pero nos vivíamos ao lado de pedras brancas, a fábrica de Díaz, e despois os máis emblemáticos, aquí o edificio do Concello, as escolas, bueno, o campo da feira, os baños vellos, pedras brancas, a casa de Chinto, en fin. E foi unha época, a verdade que, desde o punto de vista urbanístico, non foi a máis imitable, non?
e por eso queríamos que tamén que haxa que reflexionar sobre que cousas nos gustaría que fora ese Carballo do futuro, pero para eso hai que saber moi ben de onde partimos. E aquí, Martín, incluso que nos gustaría que estas imaxes que aquí vemos se pudera trasladar á realidade, é dicir, aquí hai un edificio que está precioso, ojalá fora así na mirada do que pasa por diante deses edificios, non? Pero é verdad que a construcción en aqueles anos había arquitectos de un extraordinario nivel, e algunhas destas edificios e vivendas pois son exemplo de un urbanismo urbano que realmente debería de ter máis imitacións, pero bueno, as cousas foron como foran. Eu agradecer toda a asistencia, sabedes que cada vez que se fai algo de Carballo, tamén por un carballés, pois a xente queremos ese apego e ese cariño, e polo que estamos vendo aquí, Martín sempre é unha das persoas que contará co cariño e o recoñecemento de todos. De verdad que a acuarela é unha técnica difícil, que hai que ter o pulso moi centrado, pero creo que calquera das imaxes que aquí podemos ver pois millora realmente o que é o espacio en sí, non? Moitísimos parabéns, moitísimas gracias por ter asistido, e bueno, esperemos que tamén estas jornadas dentro da Semana da Mobilidade nos siga permitindo pois disfrutar do que tanto queremos e do sitio onde eliximos vivir, que non é ni máis ni menos que Carballo.